Mira que está aquí. Hola. Manda carallo. Ti a educación xa echa de volver, non? Como a declaración. Ei, pero que teño que falar polo móvil eu tamén, como os adolescentes? Pero, cago na tipa. Que faz, mandril? Como que fago? Estou intentando comunicarme cun semellante, pero parece que é máis fácil falar con extraterrestres. Semellantes tampouco somos, Ai, Ainda hai diferencias. Non sei, non ben que se tivera teu corpo me cago en tal non paraba de desbrozar. Mira, unha cousa que che vou dicir. Somos semellantes, porque somos dous exemplares da especie humana e mal que che pese, somos semellantes. Pois da mesma especie tamén son un Twingo e un Ferrari, mal que lle pese Shakira. Mira, pódese saber que faz aí no móvil que che ten tan absorbida. Pois tú facendo aquí estou liada cunha cousa, espérate, Espera un momento. Pois deberías de poder saudar polo menos o teu mellor compañeiro, facer unha parada aí. Non o vexo por aquí, o Cachadas non veu hoxe. Que pa ver es. Mira unha cousa. Agora que sacas o tema do Cachadas, vamos a ver, eu a ti non te vexo con ese fulano, Non, nin falta que fai. Que iso é cousa de outra liga. Pero, espera un momento, pero xa enredastes. Pero xa, como a quen día acabas de coñecelo, eu que levo picado pedra toda a vida, non vale de nada, veteraníame, por favor. Pero queres esperar un momento, que estou aquí cun formulario, espera, Pero, un formulario de que? Non sei se non estarás no Tinder e esas cousas. Non, é que teño un tempo limitado, estásme aquí enredando ti, e vou non perder e despois teño que empezar outra vez. Pero entón que é? Como cando sacas as entradas esas para o Celta? Estás sacando entradas para o Celta. Ai, que detallazo tiveche aí, Celiña, que boa persoa. Aquí lo que non son para ti, que son para Cachadas. Que non, home, que non. Que non estou sacando entradas de fútbol nem nada, home. Estou facendo unha solicitude online. Solicitude online? Sí. Pa que? Ti, se queres solicitar unha noite loca comigo, non tens que facer nada online, dirme a min a cara que xa che fago un... Unha noite loca. Pues sí. Ai, mi má, xa me chega con aturarte de día, imagínate pola noite, non, home? Espera. Listo. Enviada. Vou traballar. Pareceme ben o de traballar, para mí non me deixas así. De que vai a cousa? Ai, de verdade que parviño és. Bueno, Ai, pesado. quero saber. A ver, estou facendo unha solicitude para unha adopción. É de verdade que son uns liantes. No, espera, lava a cara que estás delirando agora. Por favor, como unha adopción, como unha adopción. Pero vamos a ver, son Cachadas que acabades de empezar e xa ides a adoptar cativos para estados parvos. Que dis? Que che vou dicir unha cousa, co Cachadas mellor adoptar, porque a xenética dese home non pode seguir nada bo de aí, Digo che unha cousa clara. Aí é así, como penso. Pero, Choliño, ti, de verdade, vai un psicólogo, Que non, home, que non, que eu nin empecéi nada co Cachadas, nin vou adoptar ningún neno, pero ti... Pues adopta... un can. Que vas a adoptar un conciño? Se queres adoptar un can, adótame a mí, chámame Toby. Iso que tes cara de can. Non, home, non. De palleiro, demais. A ver, alma de touciño, escoítame ben, mira, vouche explicar. Explícame. Vou adoptar unha maceira que hai nunha plantación en Extremadura. Eu poño 2 euros o mes, e despois eles mándame a metade das mazas que dá. E así, mentres por un lado colaboro no seu crecemento, eu saco as mazas a metade de precio. Que te parece? A metade de precio, Dios, a ver, é un proceso... Gañamos todos. Non, debedes gañar, nunca escoitara tal... Pero está ben pensado. Ademais, acertaches. Adoptar mazás. Sabes por qué? Por qué? Porque as peras fanse. De verdade. Ai, que porcocho, de verdade. Dicía un amigo meu que sempre está pensando no único. Tamén digo, esto, se traballara na de Supernito, non me pasaba. Compra Supernito, todo muy barato y bien colocadito. Compra Supernito,